diciendo que había que hacer lo que tenías que hacer. Dice, si yo se saludaría primero a Fabiola. Hola, ¿cómo estás? Hola. Adi, nuestra doble medalla olímpica. Hola. Hola. Bueno, encantada. Hola. ¿Cómo estamos? Vendidas y vendidos. Outros moitos deportes está garantido co... Boas tardes, Gladys Vázquez. Evidentemente, un placer. Al final, pues eso, es a posar de dicha ilusión, es un honor para mí recibir este premio de mayor deportista galega y de por encima. Pasamos uns anos moi complicados para todo, e por suposto para o deporte, sobre todo o deporte de equipo, pero tamén o individual, por moi individual que sexa, sempre acabas facendo con outras persoas, o deporte é desplazamento, é público, é exactamente e justamente todo o que non se pudo facer durante a pandemia. Por tanto, se se nos parou a vida en todo, moito máis se nos parou para todos aqueles que fan, que facemos deporte, e que primeiro non se podía facer, despois había que facelo con todas as precaucións do mundo, había que correr con mascarilla, había que facerse probas antes das competicións, había que non poder disfrutar de ter público mentras un está competindo, había que facer tantas cosas que non se podían facer, que a verdad que foi un pequeno milagre que, ainda así, non se parara en ningún momento prácticamente de toda a práctica deportiva e inmediatamente, en canto se pudo recuperar a vida normal, o deporte foi do primeiro que se recuperou. Gracias sobre todo aos deportistas, porque efectivamente as administracións teñamos que estar aí apoiando, no momento, apoiando sempre o deporte, pero no momento en que máis falta facía, no momento en que máis falta facía era justamente ese, donde todo se caía, onde facía falta arrimar o ombro todo o mundo, empezando polas administracións. É o que queríamos recoñecer hoxe nestes 18 premios, me parece que foron, que resumen 4 anos de moitísimo esforzo, de moitísima práctica deportiva, ás veces en solitario, ás veces pensando que iba a ser casi o último día, que non se iba a poder volver a vida normal, e afortunadamente o conseguimos. Por tanto, o que estamos facendo é un recoñecemento como se podía facer, e dixeron moitos dos que, prácticamente todos, ou todos os que subiron aquí a recoller o premio, isto se podía estender a tantísima xente que merece este premio todos os anos e que, ao final, como os deportistas, disfrutan cando un dos seus recolle un premio que é como recollelo en nome de todos os que os estiveron aquí, os que non puderon estar e os que estarán os seguintes anos.